nenos e nenas de cuarto do colexio Fermín Bouza Brei de Ponteareas. Espero que estedes como estou eu, na casiña e facendo a receita. Eu non quero ser menos e tamén estou facendo a receita. De feito, acabo de acabar. Atención, biscoito italiano con uvas pasas sultanas e casca de laranxa. E ademais, a idea de facer a receita é cociñar en familia. Eu vou me poñer. Primeiro, manteiga. Un pouquinho de manteiga. Hai que botar tamén tres ovos. Estes son de perdiz. Tres ovos. Se o bizcoito chamase de uvas pasas e casca de laranxa, pois hai que botar casca de laranxa e uvas pasas. Agora faltanos leite. Un pouquinho de leite. Como non, azucre. Tamén leva sal. E un poquinho de farinha. Penso que está todo. Fructosa, emulgente, monoglicéridos, diglicéridos ou diglicéridos, ácidos grasos, aceite de palma. Bueno, vámonos a deixar aquí. Cuanto máis natural, mellor. Un pouquinho de aceite de xirasol. E isto, cociñalo moi pouquinho. Aquí temos o biscoito. Tomai nota e quero ver esas receitas. Chao.